Hoxe arrincou a gran recollida solidaria que todos os anos organiza o Banco de Alimentos en datas próximas ao Nadal. David Amor, padriño da iniciativa, valoraba positivamente o inicio da campaña. Sí, bueno, estamos nas primeiras horas da primeira xornada pola mañá, que eu entendo que é a hora máis de menos densidade, porque a xente está traballando e non é a hora que se fai a compra, pero moi ben, a verdade que estamos moi contentos con este arranque e a hora que sigue en progresión é para arriba. Esta mañá foi un máis dos 500 voluntarios que se apuntaron a botar unha man. Pois repartimos papéis cos alimentos que se poden aportar para a campaña e así axudamos a clasificar todos os alimentos que nos dan. A verdade que se leva ben, están moi ben organizados, notese que hai voluntarios que xa son veteranos, que saben distribuir, sobre todo é moi importante a hora de guardar os alimentos que estén moi ordenados para que les sexa máis fácil despois distribuir según necesidades, según zonas, según idades tamén, e a verdade que aquí estou moi ben rodeado, sei que non hai problema. O obxectivo desta iniciativa é paliar o desabastecemento dos almacéns do Banco de Alimentos, que en Pontevedra entrega comida todos os meses a 41 entidades. Digamos que agora facemos a gran recollida un pouco para dar a coñecer o traballo, acumular un pouco porque están as estanterías moi baleiras e aguantar un pouco hasta a primavera. David Amor lembrounos que podemos achegar. Aquí o que nos centramos un pouco máis en alimentos non perecederos, non? Todo o que son legumbres, tal, se poden ser precociñadas mellor, estes botes de cristal que xa veñen moi ben, porque hai que pensar que non ten cartos para comprar pois un kilo de lentellas seguramente non terá para cociñalas tamén. E despois tamén moi básico, cacao, leite e galletas polos nenos, porque polo menos poden facer un desayuno e unha cena, non? Que lle resolve moito, e este é o gran obxectivo destes 2 días, non? De hoxe todo o día e mañá todo o día, pero despois necesidades todo o ano. Ao longo do ano, que tes 4 kilos de plátanos que non sabes que facer con eles, tráenos, porque van ter saída, porque as necesidades son diarias. A modo de anécdota, o actor picouse nas redes ca madriña do ano pasado, Carlota Corredera, e pretende superar os kilos recollidos no 2017. Sí, bueno, eu creo que me metín aí nun fregado bo e, bueno, a cousa empezou ben e como é un pique por algo bo, espero superar e ela estará tamén encantada, seguro, de que a supere e, bueno, eu creo que vamos a conseguir, a verdade que a xente é maravilloso ver como se involucra e dá moita esperanza, e dicir, bueno, non está todo perdido, aínda valemos para algo, aínda nos preocupamos de que haxa xente que non o pase mal e, bueno, a ver como vai a xornada e espero que o superemos. A recollida de alimentos continuará mañá durante toda a xornada en supermercados de toda a provincia.